8 e 15 minutos da tarde. Sexan benvidos á mellor sección da televisión mundial, que non é outra cos trucos de cociña deste home que están a ver nas súas pantallas. Hola! Estrela da televisión, o meu querido José Luis do restaurante Cabanas de Lalín. Os meus brazos, José Luis. Que tal estamos? Non tan ben como a ti, pero non me queixo. As potencias saúdanse sempre. Ai, que me dirá teus anos. José Luis, unha semana Dime. máis, que che parece Simo xa con esa sección que vai dentro da sección que pode ser mellor que a propia sección en si mesmo, que é Pregúntallas, José Luis, unha sección que fai a xente desde as casas, mandando Desde logo. as súas preguntas, as súas dúbidas. Polo de agora gastronómicas, a que Desde teléfono, logo. José Luis? 638. O foixeme. 638-483-00. Bravo! Facíame falta si un... Ese empurrón, non? Ese empurrón, non pasa nada. Xa estou eu para dar ese empurrón cara ao porto da Marre, non? E imos coa pregunta desta semana que non la fai José Antonio dende Maceda, no, dende Manzaneda. Manzaneda. Boas, José Luis. Con este mal tempo xa apetecen pratos de culler. Que razón tes, José Antonio? Alguna Hombre. receita innovadora e ben contundente para non pasar frío? Innovadora e contundente. Bueno, innovadora, contundente, innovadora, non é. É unha cociña marroquí, o sea, é un guiso marroquí. Un guiso marroquí. Marroquí, Estamos exactamente. internacionais hoxe. Por favor. E como se chama o guiso? Dime o ti. Tamén, queres que che diga o nome do guiso? O teléfono, o nome do guiso. Jarira. Jarira. Que ven sendo, pois, o home sabe. unha sopiña, O home sabe. unha sopiña de legumes, non? De legumes e carne. É carne. Mira, que botaches botamos terreira. aí? Tenreira, galega. Hombre, ainda que sea. Aínda que sexa unha receita marroquí, a marroquí. tenreira é galega. Que leva? Moitísimas especies. Moi ben. Empezamos con allo Allo en pó. en pó. Eu só con Estupendo. ver a cantidade de Un ingredientes poquinho de cúrcuma. xa me mareo. Eu vendo a cantidade de ingredientes xa me mareo. Un poquinho de cebola. Cebola. Eso es. Meneo, eu vou meneando para que non se Por chiqueime. favor. Que máis? Un poquinho de romero. Moi ben, Romeo a bordo. Un poquinho de tomillo. Tomillo, porque Un a cociña poquinho árabe o que ten é moita De especia, non? colorante. Moita erviña. Ainda que parezca que es sensible. Tamén, dalle. Sensible en pó. Pero tanta É cousa. unha maravilla. Te Tanta digo cousa eu. aprezarase. Para. Vamos off you. Pero como está cheio? Canela. Canela en rama, veña para dentro tamén. Foi en rama e foi sen rama o tamén. árbol todo. Foi todo, sí, señor. Ai, o arrecendo é maravilloso, as Home, cousas hai que dicilas. olvídate. O que ten as erviñas é que lle dá moito Un aroma. pouquiño de curry. Bueno, un pouquiño... De curry, no. Ven de curry. No, ven de curry. Tomate. Vamos con tomate. Moi ben. Pero Ahí estamos. isto leva de todo. Leva de todo. Mira que Pimentón. normalmente... José Luis vai votar. Mira que normalmente Pimentón. decímoslle aos compañeros do equipo vaime caso, e as vaime compañeiras, caso, oye, vaime se caso. podedes escoller preguntas sinxelas, Claro, porque no. temos un tempo reducido, pois a verdade é que o agradecemos, non? Venga, pues mira, dalle. Pero Manzaneda Se querían son saber recetas cousas sinxelas, complexas. mellor. Mellor. Se escollemos preguntas sinxelas, Ahora mellor. vamos moi rápido. Claro, efectivamente, Esto non é David, así. a culpa debe ser de Manzaneda, pero isto, para facelo Mira, aquí en 5 minutos... leva Cuidado, lentexas. Lentellas, que máis? Home, Garabanzos. hai que esperar a que se coza Sí, e todo sí, tirado. sí. E depois garabazos cocidos Claro, o sea, primeiro que cozan as Pois- lentellas, despois os garabanzos. e despois leva aínda fideos. E aínda fideos. Leva Madre fideos. vida. Pero non temos tempo E para máis. canto, pero vamos dicir canto tempo Home, tería que estar claro, isto no, cocendo. isto leva allí 2 horas. Ai, meu Deus. 2 horas e pico para Chup, hacer. chup, O sea, que a cousa non é así. 2 horas e pico. Hai que Esa botarlle non é. Hai que tiempo cocer as a este lentellas, despois de potaje. cocer as lentellas, Claro, botas botar os os fideos. Claro. No, os garbanzos. E Despois ao final de todo os fideos. Mira, Mi madre querida. mira que pinta ten. Mira. No, a jarira moi Home, ben, pintazote. pero cuidado que tens que pasar a tarde na cociña, Home, claro. Eso ahora- alimenta, Rocío, no, o arrecendo é espectacular, pero tens Esto, que ter... olvídate, Rocío. David, Tes que ter Rocío, paciencia. hai que ter tempo e ganas de facelo. E ahora leva perexel, Paciencia, aí deches na clave. leva perexel e leva cilantro. Podo probalo xa? Veña. No. Ainda no? Sí. Toma unha cuchara. Non teño xa, eu traio a miña Ah, de... xa. Traio a Si, miña oh, de casa. dice, si, Estamos outro, incorporados. vamos. E ahora un pouquiño de De limón.
Lima. Ah, de Lima, De un chorriño Lima, de Lima. Veña, pois vamos probar. Que probo porque de verdad que está exquisito. Mentre eu vou probando, na seguinte conexión, máis truquiños, e non vos esquezades que hoxe hai trebello e hai trebello de categoría. Vémonos agora. Aquí está riquísimo, está riquísimo. Buah, espectacular.